Bueno, boas tardes, benvidos, pois, a este Simbolicor. Non o anunciei moito porque en realidade non tiña non estaba moi segura de facelo. Digamos que saturei un pouco cos directos, porque sempre acumulo. Em, Porque a verdade é que é un tema que non hai moito estudiado, entonces decidín quitarme un pouco de presión e facer con vos unha pequena exploración deste tema. Pregunteivos no chat, contádeme de que cor vedes a Dante, de que cor se representa? Porque estou segura de que todos diredes que Dante se representa de vermello, sempre vai pintado de vermello, non? E cal é a explicación que se dá xeralmente a que Dante apareza sempre vestido de vermello? A explicación, normalmente, é que as persoas de alto rango da sociedade naquel momento, século XIV, bueno, finais do XIII, principios do XIV, porque a Divina Comedia, se non recordo mal, publicase no 1303, e hai referencias dentro da Divina Comedia a anos finais do século XIII. Entón, eh, isto é unha explicación superficial, porque realmente tanto no século XIV, XIII, XIV, XV en diante, ata hai ben pouco, a normativa de vestimenta social era algo lexislado, vale? Vímolo aquí cando falamos, por exemplo, tanto da cor negra como da cor vermella, que en Venecia, por exemplo, en outras partes de Italia, había un reglamento que prohibía ás mulleres das boas familias ter máis de 3 vestidos, por exemplo, de carmín, tiñidos de carmín ou de escarlata. Son leis suntuarias que intentaban controlar un pouco o comercio das telas, non saturar o comercio. E de feito, hai retratos de familias renacentistas, Medici, Sforza e outros tantos, que aparecen retratados realmente con vestidos e teas que non deberían poder ter, é dicir, so pena de multa, pero bueno, xa sabemos que quen ten moito carto, a multa dalle igual, non? A multa é case como algo recaudatorio, porque sabemos que aqueles que a poden pagar van a pagala, non? Polo tanto, por que aparece Dante vestido de vermello? Por que retratamos tamén a Petrarca e a outros literatos desta zona en particular, aparecen sempre retratados con este vermello? Eh, as súas familias, bueno, eran de boa familia, pero tampouco, digamos, extra nobre, creo lembrar, non? E de feito, este non é o hábito ou a maneira en que se presentan os nobres. Entonces, hai outra explicación de por que Dante aparece de vermello. E é realmente porque parece que é a vestimenta que podían utilizar todos aqueles que pertenceran ao gremio florentino del arte dei Medici e Specialità. É dicir, Dante formaba parte do gremio da arte de médicos especialistas. Non exercía e, de feito, non era necesario ser médico ou doutor para formar parte dese gremio, porque realmente tamén agrupaba outras artes como os copistas, bueno, os barbeiros, que eran, sabedes, cirurxáns menores, eles ocupábanse, pois, por exemplo, de facer extraccións de moas, e de outro tipo de cirurxías menores, non eran médicos, non exercían a cirurxía maior nin a diagnose, senón que eran un pouco mecánicos, mecánicos de pequenas cousas, digamos así, non? De feito, tamén se dedicaban a facer sangrías, non? Que é algo moi curioso que se conta tamén
no Quixote, en Cervantes, co da bacía de barbeiro. A bacía de barbeiro non só sirve para facer os afeitados, senón tamén para facer as sangrías, non? Moi peculiar este uso como sombreiro que fai Don Quixote da Mancha coa bacía de barbeiro. Unha historia tamén moi interesante. Polo tanto, a Dante sempre o vamos a ver representado en vermello, pero realmente esa non é a maneira en que aparece representado nos códices medievais iluminados da Divina Comedia, non? Ele é o protagonista da Divina Comedia, non sei, póñovos en contexto. Estaba el a metade da súa vida perdido nunha senda escura por terse extraviado do camiño recto, é dicir, estaba atravesando unha crise existencial. Non se dá ningún dato no texto que nos aporte a maneira que Dante tiña de vestir. Pero o que si temos son miniaturas que acompañan ao texto, non? Pois nesta miniatura, esta é, deixádeme abrir o PowerPoint por outro lado, porque teño notas ao pé coas fontes das imaxes, non as lembro, non as apuntei en papel. A primeira imaxe, por certo, era de Dante sostendo o seu poema de Domenico Michelino. Domenico Michelino, un pintor do século XV. E esta que temos aquí é a Divina Comedia, que se atopa na Biblioteca Nacional de España. E esta é a letra capital, é a única das letras capitais que ten miniatura, é a única ilustración de escena que hai nese manuscrito, que o estiven mirando antes de entrar a directo. E aquí tedes, pois, as fieras que lle cortan o camiño a Dante para que poida proseguir e o momento no que se lle aparece Virxilio. E Virxilio vai levando unha túnica, digamos que púrpura, aínda que normalmente vamos a atopar a Virxilio tamén vestido de vermello. Vale, é Virxilio quen vai vestido de vermello ou de colorado, podemos falar así, porque o galego ten esta palabra tan bonita que é colorado e que abrangue toda unha serie de tonalidades vermellas, non? Entonces, vainos aparecer Virxilio de colorado e Dante sempre tocado e con esa túnica azul. Entonces, en que momento Dante aparece a representarse de vermello? Pois eu non o teño claro, porque hai outros códices donde sí que aparece de vermello. Se viñades aquí a atopar respostas, sintoi moito, ides a saír con moitas máis dúbidas. Xa vos digo, non hai na Divina Comedia non hai ningún momento onde se especifique, polo menos no inferno e no purgatorio, a maneira a que vai vestida Dante, a que vai vestido Dante. Sí que é verdade que ao inicio do purgatorio se di que Dante debe cinguir o corpo con un cinto feito de xuncos. Na miña traducción pon xunco, non sei exactamente que é o que di na lingua orixinal, habería que velo, e efectivamente Virxilio colle uns xuncos que nacen á ribeira do río e faille un cinto porque dise que el non pode presentarse así ante os anxos que pasan polo purgatorio. Do cal tamén podemos entender que non vai ben vestido, en que non vai ben cuberto, non? E de feito hai un códice medieval que eu vin por aí, non guardei a imaxe no seu momento e perdina, obvio, no que Dante vai aparecer coa túnica, pero con un ombro espido, vale? Como se non fora ben cinguida a túnica. Porque isto tamén é outra cousa, é unha queixa recurrente nesta canle, xa o sei, pero creo que hai que dicilo, ata que nos aburramos todos de dicilo, de que moitas veces estúdiase o texto por un lado e a imaxe por outro. E, de feito, cando se fan publicacións e estudios, normalmente as publicacións van con texto e non levan a imaxe, claro, porque é máis caro e porque tamén, bueno, sabedes que hai editoriais que fan facsímiles de moita riqueza e de moito valor monetario tamén, entón, en parte pola industria, en parte porque ás editoriais lles resulta, pois, máis barato, claro,
aínda que o fixeran en blanco e negro, perderíamos o significado das cores, é un pouco complicado e ademais non todo está digitalizado, non? E tampouco de libre acceso. Polo tanto, é un pouco difícil poder chegar a algunha conclusión sólida, pero aquí intentámolo. Co pouco que hai pódese traballar. Pero sí que é verdade que se cercena moito, e que se separa moito a imaxe do texto e é moi importante poder estudialas xuntas. E de feito, por exemplo, na edición da Melusina que vos ensinei noutros directos, na Melusine ou Noble historia de Lusignan de Jean d'Arras, ao principio de cada capítulo, que nos manuscritos adoita haber unha ilustración ou unha escena, aparece unha descripción da escena, pero non aparece a escena, vale? Entonces, a moitas veces ides ver, en certas edicións que ven posto unha descripción da imaxe que acompaña ao texto, pero non ides ver a imaxe, non? O cal tamén fai que se perda información. Digo eu, non haberá hoxe en día outras maneiras de poder publicar todo xunto. Eu que sei que viña o libro con un con un CD ou con un QR para poder acceder, ideas que dou. E tamén, por suposto, as bibliotecas, nacionais con patrimonio público deberían xa dixitalizar todo e poñer todo a disposición do gran público, porque estamos desaproveitando as maravillas de internet. Dito isto, imos proseguir. Esta é unha miniatura extraída da Divina Comedia de Alfonso de Aragón, que é un dos códices ilustrados da Divina Comedia máis importantes do mundo. Vedes, por exemplo, aí esa representación da auga en tono verdoso, que é algo que falamos aquí tamén, non? Que a auga na Idade Media adoita representarse de cor verde, non sempre, pero na gran maioría dos casos, pois aquí temos un exemplo, non? De como a lagoa Estixia, ou o río, máis ben, nese momento é un río máis que unha lagoa, está representada en color verde e volvemos ter a Virxilio representado en color vermello e a Dante representado en color azul. Por que sabemos que é así? Pois porque noutras escenas, que non sei se puxen, non puxen, pero podedes buscalo por internet, podedes fiarvos de min, pero eu sempre vos digo que vaiades comprobar as cousas, vades a ver o personaxe de azul interactuando coas almas en pena, non? As almas van sempre espidas, é unha representación clásica da alma, a alma sempre vai espida, vale? Xa non pertence a este mundo, polo tanto, o pudor e todo iso, pois non forma parte da alma e tampouco as roupas e esas banalidades forman parte do mundo espiritual, non? Polo tanto, sempre se representan así e ás veces nas portadas das catedrais ides velas representadas como nenos, é dicir, a alma é algo puro e inocente. Incluso a alma do pecador tamén é representada así, cousa que é moi curiosa. Pero sobre todo aquelas que ascenden ao ceo son representadas como nenos, en certas portadas medievais, vale? Entón, a alma espida, non é nada raro. E é Dante, durante todo o seu percorrido do inferno e do purgatorio, quen vai falando con determinadas almas castigadas, non? Por que Virxilio quen lle di? Pois pregúntalle quen é, pregúntalle por que está aquí, para que saibas cales son os pecados, cales son os erros que os trouxeron a acampar por aquí, non? Por exemplo, tamén están por aí poetas clásicos e personaxes clásicos que poderíamos pensar que terían que estar no purgatorio ou no ceo, pero non, porque a pesar de seren bos non coñecían, non puideron coñecer o Redentor. Esta é unha cousa moi triste, non? Pero é así na mentalidade medieval. Polo tanto, por iso, pois tamén Virxilio pois paséase por aí Virxilio é como o gran poeta que pode pasearse por todos os lugares, non de atravesar inferno, purgatorio e despois xa non pode ir ao paraíso e aí xa Beatriz, non? Acode tamén Bernardo de Claraval,
moi significativo tamén que Bernardo de Claraval sexa un dos guías de Dante, pero eso, hoxe estamos a falar de cor, e a todo o resto da simboloxía na Divina Comedia deberíamos dedicarlle outro capítulo aparte, aínda que tamén vos digo que tampouco me sorprendeu tanto, o sea, tampouco me pareceu un libro, o sea, tampouco me pareceu para tanto. Tampouco me pareceu para tanto, quen son eu para decir estas cousas, pero claro, que os historiadores, os literatos e tal, o mundo das letras creou tanto hype sobre a Divina Comedia e hai tanta inspiración na Divina Comedia que claro, cando chegas a ela, pois esperas que che vole o cerebro, que digas: "Buah, que pasada". Bueno, pois tampouco é para tanto. Tampouco é para tanto, está moi interesante, apréndese moitísimo, de feito hai moitísimas referencias o sea, lendo a Divina Comedia, buscando esas referencias, por suposto, o teu mundo enriquécese moitísimo. Pero bueno, tampouco foi así que me petara o cerebro, que dixera: "Buah, que pasada", non? Pero tamén é iso, non? Que estamos sempre falando dela, que hai moitísimas referencias. Esta tripartición de inferno, purgatorio e ceo é algo que queda moi impregnado na nosa cultura, de feito, a partir deste libro. Tamén antes, pero digamos que, como lin unha vez sabiamente nun tuit, este chavo, Dante, escribiu un fanfic e todo o mundo o tomou por canon. Entonces, esa é unha esa é a gran importancia desta obra, e xa vos digo que as ilustracións non están, creo, o suficientemente estudiadas, con respecto ao texto. Sobre todo en canto aos cambios de cor. E aquí temos, outra vez, a Dante, esta vez sí, con Beatriz, non se ve moi ben, pero ten pelo longo e sei que é Beatriz, visitando unha das esferas, non lembro exactamente a escena, pero aí o tedes outra vez a auga representada en verde, e vedes que Beatriz vai nun tono rosa, moi suave, e Dante volve a estar en azul, pero eu non teño explicación para este azul. E se na Idade Media o representaban de azul, por que pasamos a representalo de vermello? É unha das incógnitas que eu quería resolver para facer este directo e non puiden. Aquí tes unha das primeiras versións ilustradas en imprenta. Este está na Universidade de Columbia, creo. Espera. Sí, é a versión digitalizada que teñen na Universidade de Columbia. E aquí si vemos que hai un intercambio. Temos a Virxilio pintado de azul e a Dante pintado de vermello. E aí tedes outra versión donde tamén van as cores así, en azul e en vermello. Como sabemos que é Dante? Bueno, primeiro porque está escrito, vale, non se ve aí, pero aos pés de Dante está escrito Dante e aos pés de Virxilio está escrito Virxilio. Pero volvo a repetir, para saber cando estamos diante de Dante ou diante de Virxilio mirando un códice onde non está escrito, podémonos fixar en que figura interactúa cos condenados, vale? Sempre vai a ser Dante. Polo tanto, aínda que aí non estivera escrito, sabemos que a figura que está de vermello vai a ser Dante. Claro, aquí cambiaron as cores. Por que se cambiaron? Por que agora Dante vai de vermello e Virxilio vai de azul? Pois eu non teño explicación e ogalla que apareza alguén que mo explique, porque a min isto vólame a cabeza. Cuestión, volvemos ao principio, volvamos a isto de que Dante se representa de vermello porque pode ser que formaba parte do gremio del arte de Medici, é dicir, da arte dos médicos e das especialidades,
e o seu uniforme ou a roupa que levaban os membros dese gremio consistía nunha capucha, bueno, ten outro nome, pero unha capucha vermella, unha capelina, unha capa vermella. Se eras médico, doutor, creo que podías vestir todo de vermello e se era só, pois, cirurxián menor, creo que só bastaba co tocado. E isto sábese tamén porque hai, como se chama? Bueno, hai, por exemplo, especificacións no oficio de mortos, é dicir, no oficio de difuntos, de como as persoas que forman parte dese gremio poden ser soterradas, non? Con que hábito poden ser soterradas e aí especifícase. De feito, as mulleres dos doutores tamén podían levar, esta cor e esta indumentaria, en certas casos. Despois creo que xa avanzado o século XIV xa comeza a haber restriccións, aínda que, unha cousa é que se faga restricción escrita, outra cousa é que a xente de verdade o levará a cabo, porque claro, presentarse en público, non, con certa dignidade, pois, em, facía que seguiran levando este tipo de prendas. De feito, tamén hai unha carta de Petrarca, donde se queixa ou se lamenta de que hai persoas que utilizan este tipo de indumentaria só para aparentar, en plan, que de algún xeito, di Petrarca, crense que por levar esta roupa xa son grandes coñecedores. Entón ven a queixarse un pouco de que hai persoas que a utilizan, aínda sen ter os coñecementos, non, para aparentar telos, e hai persoas que, podendo levar esta roupa, lévana e crense que xa teñen certos coñecementos alcanzados que non, non? Entonces Petrarca tamén queixábase un pouquiño deso, e ademais faino nunha carta a Boccaccio, que Boccaccio é outro dos que vamos a atopar tamén representados con vermello. Foi unha moda nesa zona, non só en Florencia, senón, bueno, en Venecia tamén había certo parecido con ese tipo de hábito en toda a zona, non? Aínda que non foran exactamente iguales, parece que sí que o vermello, estaba aí contido. Digo, porque vades atopar ás veces tamén representados a Boccaccio e a Petrarca e a Dante, os 3 xuntos incluso, de vermello, así que podería estar por aí a explicación, e xa vedes que ás veces tamén os vamos a atopar, bueno, polo menos a Dante, vestido de azul, dun potente azul. Cal é a explicación? Por que o gremio de médicos puido adoptar esta maneira de vestir, estes sombreiros ou esta idea de ir sempre tocado e sempre con unha capa? Cal é a inspiración e cal pode ser tamén a inspiración desta parella Dante e Virxilio? Bueno, pois según din, ou unha das especulacións que se dá, é a maneira de que teñen que se ten de representar, durante a Idade Media os santos, os xemelgos Cosme e Damián, que sabedes que son os santos médicos. E aquí tedes, por exemplo, este xa do século que século é este? Este é Jean Huguet, século XV, bueno, este xa é tardío. Xa de mirar a data. Jean non, Jaume. Jaime. Sí, naceu en 1412 e faleceu en 1492, este xa é tardío, pero digamos que a maneira de representar os santos, pois non varía moitísimo, vedes que tocados é vermello e azul. Tamén aparecen ás veces con vermello e verde. Vermello é constante, despois pode haber variedade en azul ou verde. Aquí temos outros, tamén este xa é século, creo que máis ou menos do mesmo, tamén ten pinta de ser do século XV, védelos ademais que un, vai tocado de vermello e o outro vai totalmente tocado de azul.
e despois intercambiados, non? Quen leva o tocado vermello vai con unha roupa de tintes azuis e quen vai tocado de azul leva unha roupa doutro tono diferente de colorado, non? De vermello. Pois nada, e ademais védelos aquí representando un dos médicos, supoño que ese Cosme, está mirando a cor dos ouriños e o outro porta un tarro de medicina, non? Da farmacia antiga, non? E aquí o tedes tamén con verde, vedes que aparece aí un pouco de verde e vermello, os santos outra vez tocados con un gorro que lembra un pouquiño o gorro frixio, em, que é o gorro das ciencias, digamos así. Non é o frixio, vale, sempre confundimos o frixio ai Dios, vale, non me vai salir o nome. O copileo, o gorro pileo, vale. O gorro pileo é un gorro co que se adoitaba a representar, por exemplo, a Odiseo, os Dioscuros e bueno, a diferentes figuras. Representaba tamén a liberdade dos escravos, non? Bueno, era unha forma de conceder a manumisión. E despois está o gorro frixio. Hai bastantes confusións entre os dous gorros, isto tamén daría para outra exploración. O caso é que este tipo de gorros, tamén representan aos homes de ciencia, polo tanto, médicos, astrólogos e outro tipo de persoas dedicadas ao coñecemento, vamos a velos normalmente portando este tipo de gorro, non? E bueno, nada, é que estaba mirando unha cousa do gorro frixio, por iso me quedei así un pouco conxelada, pero tranquilo, non me conxelei, estou aquí. Aquí de novo, pois, Santos, Cosme e Damián, os dous vestidos identicamente, porque para iso son xemelgos, pero outra vez tocados de vermello con capa vermella, non, que recorda ou que, estaría inspirado, pois, no gremio. Porque claro, aquí xordiume unha pregunta. Eu lin, nun libro do século XIX, un tratado de italiano do século XIX que se chama, dígovolo que o teño aquí gardado, eh o vestido dos médicos nas pinturas florentinas do Renacemento. I costumi del medico nelle pitture fiorentine del Rinascimento. Aí decía que realmente o hábito non dos médicos se inspiraba na representación de Cosme e Damián, pero eu a miña pregunta é: por que non é do revés? Por que non pode ser que se representen a San Cosme e San Damián nesta época á maneira en que visten os médicos? Ata aí non atopei resposta, unha cousa e non a outra, porque de feito non aportaba moito precedente anterior á Idade Media onde se representaran estes santos, non, que dixeras os médicos represéntanse así porque San Cosme e San Damián represéntanse así. Entonces, que foi antes, o ovo ou a galiña? Non o sei, é algo que, responderemos no futuro. Aquí outra vez, San Cosme e San Damián, outra vez con esta maneira complementaria de utilizar as cores, non? Un leva pucho azul, outro vermello, toca vermella, toca azul, manto vermello, manto azul. E xa en idade contemporánea, non, pois todo o século XIX representaría a Dante de vermello, como xa vos digo, Petrarca, Boccaccio e todos os literatos italianos.
Ata aquí o Simbolicor de hoxe. Sei que é breve, sei que non apuntei moitas cousas, pero tamén sei que moitos de vós non sabíades que Dante aparece representado de azul na Divina Comedia. E iso xa é moito. Respostas de por que non as teño e o texto non o aclara, polo menos non no Inferno no Inferno no Purgatorio, porque o paraíso teño que darlle outra volta e refrescalo, pero creo lembrar que non había tampouco así moita referencia á roupa del, si a das aparicións, pero non a del. E, por certo, outro dato curioso que quero que quede aquí de apunte, cara ao final do Inferno, Dante continuamente dá referencias de como están os astros no ceo, vale? Entonces, ao final do Inferno, di que a lúa, estando chea, e que Caín sumerxía xa o seu feixe de espiñas nas augas de non sei donde, é dicir, estaba a ocultarse a lúa, e diredes, ese Caín a que se refire? Pois resulta que hai unha tradición florentina, ou máis ben toscana, na que se cree que Caín atopou como prisión a lúa e foi condeado a transportar un feixe de espiñas. Polo tanto, nas manchas da lúa, o que polo tanto, o que está a dicir Dante é que as manchas da lúa que teñen a forma de Caín transportando as espiñas xa se estaban a sumerxer no horizonte. Chamoume moita atención porque o de Caín e as espiñas non o coñecía, e logo busquei referencias, parece que é algo da tradición daquela zona en concreto. E aí o deixo, porque non só hai coellos e non só hai galegos na lúa, tamén está Caín transportando espiñas como castigo eterno. Así que nada, hasta aquí o Simbolicor de hoxe. Vouno subir a YouTube, que estará dispoñible, pois supoño que xa dentro dunhas horiñas. Espero que vos gustara, espero que, bueno, pois se tedes respostas ás miñas dúbidas existenciais que deixei aquí hoxe, pois tamén vos agradezo que me comentedes. Podedes comentar calquera outra cousa tamén e facer suxerencias. Non temos tema do próximo Simbolicor, por certo, que xa anunciarei cando vai a ser, depende. Veremos esta semana, porque xa vos digo, os xoves, agora así en petit comité, os xoves pois non me apetecía facer directo porque estiven enredada con outras cousas. E hoxe, pois claro, como fun arrastrando un pouco, como realmente non atopaba moitas respostas sobre o tema, pero sí que quería falalo. Logo estaba así un pouco desanimada desde os xoves, non? Un pouco así, bueno, tal. Pois non sabía se facer este directo ou non, pero aquí estamos. Por suposto, mañá temos luns de tea que imos a falar dos sombreiros das bruxas, aínda que lle chamamos o chapeu das meigas, máis correcto é o sombreiro das bruxas. Imos a ver se canta verdade hai nas lendas que están por aí. Igual teñen algo que ver tamén co sombreiro frixio e pileo, haberá que falar diso tamén. Nada, moitas gracias por estar. Por certo, hai artigos programados no blog, non son artigos en sí, senón pequenos relatos que tiña eu por aí gardados dende hai anos, que atopei no faiado e que decidín que debía recuperar. Así que, bueno, están aí programados, así que lembrade pasar polo blog de vez en cando. E, bueno, algunha cousiña máis que se irá subindo. Pouco a pouco, non vou facer promesas porque sempre que as fago rachas, porque me atropela a vida. Bueno, sinto moito estar facendo como este muro das lamentacións agora mesmo, pero non sei, necesito de vez en cando, porque xa levamos cos luns de tea levaremos uns 3 anos, máis ou menos, despois os directos na canle. Queiras que non, de vez en cando anímaste moitísimo, de vez en cando desanímaste moitísimo. E é como unha marea así fluctuante, non?
hai que aprender a manexala ou hai que aprender a deixarse levar tamén, porque ás veces non vale de nada ir contra a ola que ven darche unha reviravolta. Entón, feitas estas lamentacións, espero que vos gostara moito e vémonos en próximos directos.